Río mío. Ai, oh, Dio mío. Ola, chus, estamos outro día no Ríos, ai, Río mío, falando hoxe da biercidade. E se non sabedes o que é o bierzo, debedes de estar non mortas, pero bueno, neste mundo non debedes de vivir. E hoxe estamos cunha persona bierciana do Bierzo de verdade, ou seja, a xente ali existe de verdade, hai xente de verdade, hoxe temos connosco a lenda bierciana herself, a nosa zapatona, aínda que non convicta, sí de referencia, é referente drag king deses. Helen Superstar, así, bueno, como te chama? Helen Superstar, no? Oh, sí, son o usuario Helen Superstar. A miña cabeza son así, usuario Helen Superstar, así que sí. Creo que, bueno, temos así varias liñas de contido en común, pero eu creo, ajustaríame salientar a dos cerdos, así, a dos cerdos. É como esa estética, esas vibes, sí, cousas de serdis. De serdis deses. Bueno, antes de nada, teño unha pregunta para ti, teño unha pregunta moi importante. Estás lista? Ai. Me he tomado unha aspirina, no voy al coche, no voy al cole, he quemado un coche, ¿qué te parece? ¿Qué te parece? Pois pareceme bastante, un pouco pirómana por tu parte, pero bueno, sempre me parece guai. Bueno, esa era a pregunta. Dios, é que de verdade, a letra desa canción, bueno, para quen non o sepa, é Voy a morir de luna aquí, é como, en plan, poetry, fantasía. Poesía. Pero bueno, whatever. Os meus veciños deben estar odiando esa canción. Estás todo o día en bucle. Pois ben, hoxe non teño moitos quereseres, así que podo dedicar o meu tempo a unha das miñas aficións, que é ver vídeos de animais graciosos, de cerditos, de gansos, e non moito máis, ben. Buah, sabes o que me pasaba unha vez? Bueno, que vou meio moito polas ramas. Unha vez, cando estaba facendo un máster, así, unha das miñas compañeras de clase, era así unha persona así bastante... non teletabi, non estaba así teletabi, pero era así bastante, non sei, así, bastante deixada, así ao seu xeito, ao seu aire, un pouco así hipilondia e tal. E na clase, obviamente, non facía nada, así. E un día, vina, entrou en YouTube na clase, e introduceu a ecuación de búsqueda en YouTube, atenta á ecuación de búsqueda, vídeos de cerdos graciosos. Puxo vídeos de cerdos graciosos en YouTube e doulle a buscar. E puxose ali media hora a mirar vídeos de cerdos graciosos. E agora, funny enough, son eu que está todo o día compartindo cousas de cerdos en Instagram e en Twitter. Totalmente representada con esa persoa. Pareceme moi ben, seríamos amigas. É que aparte, ou seja, a audacia de buscar vídeos en YouTube. Ou seja, aclarar que quería vídeos en YouTube. Vídeos. Claro. Me encanta. Bueno, a ver, o sea, este podcast en teoría é de identidade. E a mí, de verdade, o sea, non me sinto mal por falar de cerdos aquí, porque cerdos realmente marcan moito a miña identidade. Así que eso, whatever. A ver, pero vamos a entrar un pouco eso na biercidade. Que ti es do Bierzo, de verdade, non? De Carracedelo. Veña. Sí, increíble. Unha persoa de... É que eu cada vez agora vexo xente do Bierzo polas redes sociais e tal, e a miña reacción é ou seguilos en plan, ai que ben, xente do Bierzo, ou facer así como o meme de March tapándose a cara. Bueno, son como os dous tipos de persoas de aí, non? Bueno, sí. Tamén destacar que, claro, o Bierzo occidental... O sea, o Bierzo é así, León é así, pero claro, ti falas el gallego dese. Bueno, é que iba a dicir que é un honor, unha honra para min sair no teu primeiro podcast bilingüe galego castrapo normativo, que é o que falo eu. Pero sí, o sea, claro, no Bierzo é como que hai varias linguas, aínda que ningunha está recoñecida aparte do castellano, esa lingua exótica. Pero sí, bueno, é un pouco asturiano, asturionés, na zona occidental, que é a que pega con Galiza, pois sí, galego, así un pouco dialectal, galego oriental, eso. Un pouco gallego ratatá. Pero bueno, a ver, todo o mundo pode aprender así normativo. Sí. Que é para ti a biercidade? Que características, coñecementos e aptitudes ten que reunir un individuo para ser considerade berciana e así? Pois, a ver, estive meditando isto, porque para min é un pouco difícil tamén dar unha descripción así un pouco unificada, porque sí que existe bastante esta diferenciación cultural entre o Bierzo oriental
que o que dá máis, pois eso, cara a Castela, tamén cara a Asturias, e así, e o Bierzo occidental, que é o que linda máis con Galiza, e iso. Entón, máis alá do xeográfico, eu sí que diría, porque a mí unha cousa que me parece tamén moi interesante, como das definicións, ou non sei, como da definición das identidades, sí, dos povos e tal, é como a contorna da paisaxe. En plan, por exemplo, estiven estudando, isto igual é moito irme por aí polas ramas, pero bueno, estudando como as diferencias entre música galega e catalana, por exemplo, é como que a galega como que ten ritmos e cousas máis fortes, como por ou como que se pode relacionar ca mar, en plan o Atlántico, o Cantábrico, e o Mediterráneo como máis calmado e fai como músicas máis así. Eu creo que eso tamén define en gran medida as sociedades. Entón, como que no Bierzo, as montañas sí que se ven moi representadas como nese imaginario visual, en a tradición como literaria, artística, etc. Parece como moito retratado. Bueno, aparte de eso, como que fai moito hincapé tamén na tradición plan gastronómica, inmaterial, o magosto, esas cousas, como que sí que temos de... entón non sabería, pero sí que en xeral, exactamente, vienen los del Bierzo a chupar la exclusiva. Exactamente. Pero tamén, o sea, eu diría que existe en xeral como ese sentimento de non pertenza onde estamos como enmarcados xeográficamente, o sea, a nivel límites políticos, de non sentirnos como identificados con León, o sea, todo o mundo che di, antes de dicir son de León, son do Bierzo, porque a min se me din que son de León, digo, quieres unas hostias. É como unha cousa moi arraigada. Xa, bueno, o da paisaxe así, non é ninguna tontería, porque obviamente realmente, en plan, os accidentes xeográficos marcan moito eso, a distribución da poboación, a súa concepción e de todo. É así, é que no Bierzo hai moito monte, non hai moita chaira, é así tamén. Claro, o sea, hai moito monte, moita montaña, porque realmente é como unha zona que toda ela está, é como unha depresión desas, que está como rodeada de montañas. Entón, claro, mires onde mires no horizonte, nunca vas ver esa, como ese típico paisaxe plano de Castela, que xa empezas a ver cando saes do Bierzo. É un pouco tamén eso, como que cando empezas a ver montañas e certa vexetación e tal, carballos, sí que é como que dis, entrei xa no Bierzo, xa deixei Castela. Bueno, e tamén, claro, que comentabas en plan do sentido de non pertenza pola condición en plan política e así, histórica que ten o Bierzo, é así que é mezcla de moitos de moitas variantes, bueno, de moitas linguas, de moitas, eso, diferentes, que tuvo influencia de diferentes territorios, que tivo diferentes organizacións territoriais dentro da súa historia, e hoxe en día, pois claro, é un pouco unha mezcla de todo, é como en plan, como identifico, son gallegueira, ou son castellana, así, por asimilación do estatal, ou son astur-leonés, porque claro, obviamente ten xente que fala astur-leonés, é así, que entra dentro da ideoloxía do asturiano. Pero xa, sí, é interesante, así. Bueno, por eso dixen, mira unha persona así berciana, así, que non é así moi ratatá, nin ultra españolita, así. Moi ratatá. Bueno, ratatá. A ver, un pouco ratatá sempre se foi, sí. Bueno, un pouco porca e un pouco miserable. Un pouco porca. Bueno, porque isto non o dixen ben, sí, pero é unha porca e unha miserable. Se non fora por min, que son moi ordenada, moi ben e moi limpia, che comía a merda. Che comía a merda. Dios, hoxe en día, bueno, isto é unha referencia a Vicky Pérez, Vicky con C, K, Y, que vos recomendo a todo o mundo que busquedes en YouTube, que é unha señora que está un pouco trambótica, pero é moi graciosa. O meu vídeo preferido hoxe en día de Vicky Pérez é un que di: está embrujado, hai que darle besiños al culo e a la polla. A min gustame o de que si soy homófoba, depende del maricón, con M. Depende del maricón. Despois ten outro que di: los maricones son la mierda del mundo. ¿Qué hace un tío follando con otro tío? Joder. A ver, ten moitas contradiccións a la mesma. Xa, é un pouco así. No, pero no, decía, mira, lo voy a decir claro, los maricones son unha aberración. Tamén tiña outro que decía, pues decía, bueno, depende del maricón.
Bueno, referente. whatever. Bueno, é que Wikipedia tamén ten que vir aquí falar da naronidade, como se dirá, non sei. Bueno, que en teoría é de Narón, non o temos confirmado, pero podería ser polo trambótica que é. Crees que o Bierzo debería ser a quinta provincia gallega? Queda así como moi feo Ai, intentar anexionar territorios na actualidade para engrandecer a túa nación. Pero percibe hoxe en día a poboación berciana a galleguidade e a castellanidade? Que trajes identitarias se comparten e cales se diferencian? vou contestar a esa pregunta. Sí. Claro, pero isto é como unha opinión, un sentimento personal que comparto con máis da mitade da poboación berciana. Como Eu sei que referéndum. existen tamén moita, creo que o sea, non sei se referéndum como tal, pero sí que en quisas e tal que ten habido, pois sí que se ve eso, o sea, como bastante xente, e eu de coñecer xente, plan, na miña familia, nos meus amigos, que sí, o sea, que pensa un pouco así. A ver, eso, hai moita diferenciación de opinións, sobre todo porque, claro, é como que sínteste en parte galego, polo menos eso, cando eres de Ponferrada ou da parte así máis que pega con Galiza. Eu non sei tanto da cultura do Bierzo oriental, perdón, pero sí que é certo que, sobre todo, a opinión que máis, non sei, que máis comparte toda a xente é como o Bierzo provincia. En plan, o Bierzo como provincia é un pouco independente de León e así, e de Castela. É como que sí que me sinto, eso que estaba dicindo antes, en parte galega, pero en parte non. Sobre todo porque eso, o sea, eu moitas cousas da cultura galega, pois seinas, porque ali, eso, veixe a TVG, eu medrei, eso, vendo o Xabarín Club, cousas así, que eso, eu creo que tamén é moi importante porque define tamén un pouco a miña xeración, a xeración así un pouco das miñas irmás dos 90 e tal. É como que temos eso, pero por outra banda é como que, claro, non estamos aí metidos, entón, non sei, é como unha cousa así un pouco tal. Eu tamén é que non sei moito así cousas, esos procesos políticos de anexión, de independencia, etcétera. Eu non creo que sexa unha realidade ou que se vaya a facer eso, Xa, pero sí que é obviamente, verdade, a ver. unha anécdota, é que agora están tamén co tema do independentismo como país guionés, non sei que, é como que a entrada de Ponferrada puxeron unha cousa en plan independencia, Ponferrada pertenece a León, non sei que, e tiraronlle en plan ovos, pintura lixivia, non sei que. Eu pode ser que propuxera a algunhas persoas facer eso, pero non se me fixo caso, nin confirmo nin desminto. Pero bueno, sí que hai ese sentimento de que non pertencemos. A identidade é así, é algo que me, o sea, que realmente, bueno, obviamente interésame porque fixen un podcast sobre identidade é así, pero interésame a como un supranivel do fácil que é creala e destruíla, ou seja, en plan, do fácil que é como dentro de poder político e medios económicos dentro dun poder político para facelo, en plan, como lle transmites á poboación que isto, que somos isto, ou a través, porque eu vexo vese moi claro nos Balcáns, sí que claro, nos Balcáns sempre foi así como unha mistura así de moitos povos moi parecidos, por exemplo, non sei, o único que diferencia, bueno, o único non, pero bueno, o que diferencia moitos bosnios dos serbios ou montenegrinos e tal, é que son musulmáns, esa está, ou seja, esa é a diferencia, porque lingüísticamente son todo diferentes variacións dialectais da mesma lingua, é así. E claro, vese moito por exemplo, en plan, en Croacia, no croata, o que fixeron para diferenciar como a súa lingua é inventar moitísimos neoloxismos que se separen do serbio, non? E Montenegro, para reafirmar como a súa identidade, como a súa legitimidade, como Estado soberano hoxe en día, o que fixeron é coller en plan como argumentos históricos de medievais ou premedievais, de que nos éramos distintos, de que éramos un reino tal, non sei que claro, que sí que era un reino na Idade Media, pero igual que era moitísimos reinos na Idade Media que hoxe en día nin existe ningún falante da lingua que se falaba nese reino, ou así non. Ou como Cataluña hoxe en día tería moita máis propensidade de ser un país que, eu que sei, Eslovaquia é un país e Cataluña non. Sabes o que che digo? En plan, é como en plan así moi bonito. E claro, obviamente hai dase como unha conxectura que obviamente recibes en plan estímulos españolistas e castellanos porque está dentro do territorio que hoxe en día é León,
pero claro, despois culturalmente moita xente, bueno, agora obviamente pues, se vai disipando de si o gallegueirismo, non, ainda que existe, ainda que hai moita xente que sigue escutando o galego, rapaz na escola e tal, pero claro, que naturalmente que falaban gallego, que eso é moi determinante para dentro da identidade, ainda que non estés dentro do territorio, e claro, en plan, como un plan, claro, si falo gallego, pero non son de aquí, pero non sei que non sei canto, que bueno, isto tamén é interesante, sí, porque claro, eso disputa ainda si falas, eu que sei, gallego ou catalán ou así, pero claro, si falas inglés e és mexicano, non pasa nada. Nada, iba a comentar tamén que, por exemplo, así nas zonas do Bierzo Occidental tal, hai como moitas pintadas, tipo o Bierzo galego xa, non nos deixan estudar galego, no Bierzo dicimos Vilafranca, é dicir, como que os topónimos que están, en plan, en castelán, moita xente desas aldeas, deses povos, deses concellos, pois din o nome do concello, claro que son galegofalantes ou castrapofalantes, pois din como o nome do concello en galego, non? Como en vez de Villafranca, Vilafranca e cousas así. E logo tamén, o sea, eu iba che dicir como respecto de sacar como toda a historia dun sitio, en plan, a organización territorial da Idade Media, pareceme un pouco chorrada, porque eu creo que para xestionar como na actualidade as cousas dun territorio, pois hai que ter en conta as necesidades actuais da poboación, non sei, a cultura, etcétera, máis a lo de dicir, porque claro, moita xente sí que recurre a dicir, claro, o Bierzo pertenceu a Galiza no século XIX, etcétera, xunto con Valdeorras, que vale, que moi ben, pero non sei, a día de hoxe, pois, como que hai que ter en conta tamén as necesidades das persoas, a cultura actual, etcétera, e se quere pertencer. É que a conexión política de hoxe en día ven por decisións arbitrarias, moitas veces, que como en plan, claro, que hoxe en día Montenegro sexa un país, por exemplo, ben motivado de que había un señor que tiña un partido político nacionalista montenegrino, e nun determinado momento, pois, foi capaz de convencer a moita poboación de que ese era o mellor proxecto para a xente étnicamente montenegrina ou non montenegrina incluso, porque en Montenegro hoxe en día hai moita xente que é étnicamente serbia, e bosnia, e albana, e así. E dixo, fixe un referéndum que foi capaz de facer un país. En plan, xa está. E ao mellor non tiña os suficientes apoios para facelo ou non era capaz de convencer a xente crear un relato consistente sobre a identidade montenegrina ou esa necesidade e non o facía, e así. Tampouco non pasaba nada, sabes? En plan, que tuvo en plan, pues mira, a cousa foi así e tal. Pero bueno, eu apoio a independencia como Estado soberano do Bierzo. Sí, a ver, tamén eu pensei como que a Galiza ou a xente, eso, máis independentista, eu apoio a independencia de Galiza. Ala, extremista! Pois é como que extremista, tanxugueirer. A ver, claro, non sei se é como moi ou non sei se beneficia como anexionar un territorio tan castelanizado ao final. Porque, eso, a xente que fala galego, por exemplo, miña mãe, que, bueno, é así de Carucedo e desta zona, sí que recorda como os seus bisavós falaban galego, bueno, como dialecto máis do Bierzo. Os seus avós, medio. Os seus pais xa castelán, ela xa castelán, nos castelán, eu, claro, a miña primeira lingua é o castelán. Eu decidín facerme galego falante, pero bueno, porque sí, sabes, pero a maioría da xente, pois, non. É un pouco iso. O sea, co tema lingüístico é que quedan moi poucos galegofalantes realmente. Chámase paleofalante ou algo así. Sí, bueno, un Non pouco sei como a contraposición de neofalante, por decir algo, si realmente Eso. a xente que leva recibindo a transmisión da lingua familiarmente, en plan, non como que foi unha decisión propia e tal. E claro, tamén hai que ter un pouco en conta o tema do franquismo, porque claro, se en Galiza, inda que De tal, vilafranquismo. perdurou vilafranquismo. Claro, pois estas represións lingüísticas e tal, o Bierzo, como despois quedou formando parte como de Castela, xa ningunha lingua prácticamente ten oficialidade, porque non é Galiza. E claro, é complicado. Hai moita xente que estuda galego, o sea, eu estudei galego un ano no instituto. É complicado, é complicado. É que tal a túa experiencia estudando galego en el Bierzo? Bueno, porque ti foste a un colexio, En el sí, un pouco Bierzo.
No, pero non tiñan fotos así a un de monxas, así, aí ofertaban gallego. No, o de monxas non, foi no instituto, en Vale, primeiro vale, de vale. bachiller, e que o colexio de monxas, en fin, march tapándose a cara. Bueno, que traxes identitarias se comparten e cales se difiren? Pois nos a verdade que, o sea, como trazas identitarias refíreste máis a tradicións ou tipo eso, patrimonio inmaterial, cousas así, non sei. Sí. Bueno, a ver, que aclarar que Helen é historiadora da arte, sí. Entonces, tamén podes falar sobre o patrimonio artístico do Bierzo, así. Pois mira, é unha cousa que no Bierzo non se potencia para nada, en plan, a xente está un pouco pesadita, un poquitito pesadita, co tema de eso, promocionar como patrimonio, pois a horta berciana, en plan, como as conservas de pementos, os embutidos, non sei que, o viño, tal, vale, pero é o patrimonio artístico que temos. Ah, ah. Bueno, en fin, as trazas, o que me preguntaches, como as trazas que compartimos, eu creo que sí, en parte, como esta tradición, sobre todo do Magosto, con Ourense, Lugo, tal, a música, en parte, hai moito, bueno, é que, claro, se falamos como da tradición musical, así, o celtismo no folk, non sei que, pero sí que se comparte bastante como a tradición musical. Hai grupos do Bierzo, por exemplo, a Ira da Pedra, que se chama eso, a Ira da Pedra, e moitas cancións pois son en galego, tamén en astur, lionés, unha cousa así. Pero sí, o sea, eu sinto que sí que hai certas cousas. Tamén, como o paso do Camiño de Santiago, eu creo que tamén como que a paisaxe, as construccións, o urbanismo, en certo modo sí que se parece a Galiza do interior. Bueno, que eu decir que eu estuve en el Bierzo así, e fun a mirar moitas cosas así arquitectónicas desas e así, e tamén fun a un castelo que estaba así mo alto e así, sabes cal é? É que hai moitos castelos. Xa, Cornatel, pode ser. non me acordo ni puta idea. Pero bueno, Hai o de Cornatel, o do estaba Balboa. bastante enteiro. Que rivalidades existen entre concellos no Bierzo e así? Hai moito hate cara ao urbanitismo periférico ponferradino? Ai. Bueno, de esto tampouco, é que parece que estou contestando todo o rato mesmo en plan, no sé, Rosalía dicindo, no sé. Bueno, no, pero a ver, pero sí, en parte, sobre todo eu creo que, como en todas partes, ten que ver co tema do abandono do rural e que, claro, métense máis cartos como nas urbes, nas zonas así, ou que vive máis xente ou tal, e sí que é certo que existe como certo resquemor, certo hate, en plan, por ese tipo de cousas, ou que logo a xente de Ponferrada vai en plan como os povos, en plan, de visita de Ai, domingueo, cala, non? no, por E favor. cousas así, cositas. E bueno, sí, o sea, supoño que é un pouco así, o sea, un familiar da miña mai que son de Villanueva, de, bueno, eso, concello de Carracedelo, é como que din que saímos da civilización e cando van a Ponferrada e entramos no mundo salvaxe. Non sei, cousas así. Xa, bueno, a ver, é que, claro, a única urbe realmente algo máis ou menos grande, que tampouco non é tan grande, Ponferrada. No, a ver, a min sí que me parece non moi grande, obviamente, pero, jolín, eu pensaba que era máis pequena e logo cando fun rollo a visitar cousas tipo Monforte, non sei que, dixen, pois sí, temos 2 mercadonas. Dous Mercadonas. Na mesma, sí. Bueno, a ver, 2 En mercadonas. Boiro hai un, ou sexa, que tampouco... En Boiro non é que sexa en plan... Tampouco te flipes. É Lidl, en Boiro é Lidl, ou sexa, eso hai no... bueno, supoño que tamén haberá, obviamente, claro. Sí, sí, sí. No, hai bastante cousa desa, pero bueno, non sei, sí. Cada vez sí que está máis despoboada e máis a xente nova migramos moito. Que feo, co bonito que é Ponferrada, desa Ponferrada. Pero bueno, a Ai. ver, claro, é que eu supoño que, bueno, supoño que o que supoñía, o que presupoñía era que as rivalidades que eran eso, en plan, desde a xente en plan periférica que vive en plan en núcleos máis rurais e tal, contra a xente de Ponferrada que se cree que é dunha city, pero claro, que son tamén Xa. No, sí, sí. tamén son uns paletos periféricos como o resto, tampouco non lle hai que dar así moito máis tal. Pero bueno, eu estuve en Ponferrada e así e comí moitos kebabs de falafel, e así, estaban moi ricos. Ese era, bueno, ese é Comida típica.
Xa, cal é a comida típica do Bierzo? Mermelada de pementos e despois salchichas e merdas desas embutidas, non? O botelo ou botillo que se di ali, por Xa, ai, que exemplo, horror, este que tipo de asco cousas. eso. Terrorífico. Claro, eu como son vegana desas, pois mo queers, guarras desas, pois, claro, cando fago cousas tipo o caldo de repolo é moi típico, o sea, é o caldo berciano, así con fabas e tal, como fago sen unto, sen carnes, eso xa non é caldo. O sea, meus pais sempre me din, como vas a hacer el caldo así? En plan, bueno, cousas desas. Xa, É o como do a unto, tradición xa, fronte ás eu non novas sei cousas. se bota aínda, porque claro, bueno, obviamente, supoño que será parecido ao caldo que hai aquí, porque claro, o caldo de repolo, aquí fais o caldo de repolo de grelos, O o sea, de que nada berza. máis. Pero, claro, que o do unto, eu non sei se lle bota aínda a unto aquí. Bueno, supoño que miña avó sí que lle botará, pero miña nai, eu penso que xa non lle bota. Para lidiar ai, como se di, merda, se non me acorda, co clima continental bierciano e así, en plan, cos duros invernos. Bueno, no, neva en inverno, algunha vez sí, non? A ver, nas zonas altas e así de montaña e tal, sí, pero polo menos no que é a zona así como baixa, por así dicilo, é un clima bastante parecido a Galiza de interior e tal. Depende, claro, se te vas, por exemplo, a Vilafranca, que xa está moi cerca do Cebreiro e tal, pois sí que fará máis frío, non sei. Eu sí que notei, o sea, porque agora que vivo en Santiago de Compistola, aquí como que non noto moito frío, en plan, pois normal, aquí non. E cando vou, paso moitísimo frío, e digo, pero esta xente que vive aquí no Polo Norte. Xa, sí que se nota, sí que se nota, en plan, sobre todo, estar na Mm. costa, moitísimo, é como en plan, eu xa solo, non sei, ir a bueno, cando vas a máis de Santiago, eso é un puto invernadoiro flipante, pero sí que se nota, sí que se nota. Ok, pois que pasa, é así, pasa o frío, é Sí, así. sí. Eh, en que crees que a túa experiencia vital difire da normatividade berciana e que compartes con esa? Claro, esta pregunta, a ver, non a entendín moi ben del todo, en plan, a miña experiencia vital como persoa que está vivindo fora na Galiza ou como, non sei. Como persoa do Bierzo, é así. Bueno, claro, é que determinas como normatividade do Bierzo, é así. Non sei, difire da norma, por exemplo, eu que son vegana deses, pois agora, como con moitos deses produtos que tanto queren enaltecer, como cultura do Bierzo, non sei que, pois claro, non os como, pero outros sí, e os defendo moito, e ademais é como que me sinto super identificada cando alguén di non sei que castañas en almíbar, eu digo, sí, a que non lle Ah, gusten, sí, lo siento, comeras estaban super ricas, a verdade, super, claro, os figos zoupeiros e así, cousas, o sea que, claro, que eu como que me sinto sí que moi identificada tal, logo con outras cousas tipo o botelo, o cocido berciano, carne de porco. A verdade é que o tema de sí que posicionarme máis e falar galego e tal, porque eu o galego sí que o considero como parte da miña claro. identidade ao final ou unha cousa identitaria como que sí que me corresponde un pouco. Pois sí que me diferencia igual da maioría de xente que, claro, fala castelán e a maioría da xente sí que di, gustaríame falar galego, gustaríame tal, Xa, porque todo o a mundo mítica. prácticamente entende. Claro, pero é moito máis difícil porque eu cos meus pais non podo falar galego. A ver, entenderíame tal, pero é como que non sería normal, non sería Xa. o que a miña familia, tal. En Carrocedo, por exemplo, sí que hai moita xente que fala galego. É como un dos concellos que entran dentro desa Galiza irredenta que se fala e tal. Depende, en Ponferrada non, non moita, a verdad. Concellos Claro, a así ver, é máis que realmente Vilafranca eu e creo tal. que eso en sí xa é, o sea, collendo como todo o conxunto do Bierzo, xa é unha característica diferencial, porque non creo que a maioría do Bierzo, nin siquiera da zona históricamente galego falante, fale galego hoxe en día. É como en plan, ai, sí, me gustaría. Bueno, eso Xa. tamén o que teño escoitado, bueno, obviamente, moitísima xente da Galicia, é así, ai, me encantaría, no, mellor, me encantaría que mis hijos supieran hablar gallego. Como en plan, pues empeza ti, hija de puta. Pero xa, é Put así un pouco, your shit xa, together. Sí, sí. put your shit together. É así. O que, bueno, claro, bueno, supoño que será un, sí, claro. Bueno, é que realmente, ao ser tan, ainda hoxe en día, en plan, tan diversa culturalmente, en plan, unha zona tan pequena como o Bierzo, o sea, claro, que é normalidade para o Bierzo, ou seja,
a urbe de Ponferrada españolizada así artificialmente. O sea, supoño que sí que será a normalidade hoxe en día, porque é o que todo o mundo copia para facer. Claro, eso un pouco. Sí que hai moita xente, eso, do meu entorno e tal, que di, pues vale, o sea, eu son berciano primeiro de todo, porque é como unha identidade moi arraigada, como moito máis arraigada que eso de calquera outra cousa, pero sí que acepta, ou sí que se lle preguntan, di, sí, de aí de León, pero eu non o digo, xa, en plan, o sea, cando me preguntan de onde son, e a xente non ten así moita idea do que é o Bierzo e tal, é como un cuadro, porque me empezou a decir, bueno, sí, está na fronteira de non sei que, non sei canto, para non dicir la L word. Que... Claro, pero non sei, pois depende moito, a verdade, da persoa. Hai xente que sí, que eso, que como que o acepta máis e tal, e di, pues, bueno, whatever. Eu como que non, eu como que me manteño así bastante gallegueira desas. Claro, é que eso sí que é moi chungo tamén, é así, porque claro, dase unha violencia moi chunga, a xente justo en plan falar de violencias de todo, é así, pero bueno, en certo senso sí que é. Opresón. No, claro, porque claro, ti se és, eu que sei, de Londres ou de París, non lle tens que explicar a ninguén do mundo onde está nin Londres nin París. Ou xa, se ti dis, son de Londres, born and raised, nacido e criado en Londres. É con plan, vale, sí, London, tal. Da igual no mundo onde vai, é que todo o mundo vai saber eso. Pero se lle dis, son do Bierzo, é que é eso? Unha zona limítrofe, unha rexión histórica limítrofe entre Galicia e León que está a cabalo entre as súas dúas culturas. Está, onde está León? Que é eso de León? Que é Galicia, pero por eso non é así un reino medieval, tal, non sei que, bueno, non creo que é tanto. Pero claro, o de ter que explicar, ter que dar como explicacións ou así, ou dar referencias, sobre todo en plan a xente que como de cerca dunha urbe, en plan, por exemplo, de Santiago, que é o que sei, de Bertamirán, son de Teo, tal, non sei que, de Santiago, non vai decir de son de Teo, son de dunha aldea en Teo, é como en plan, non, ninguén di eso, di eu son de Santiago e xa está. Cando non o é, ou seja, realmente, porque claro, pero a súa vida xira en torno a esa urbe, é como que absorbe toda a identidade dese sitio e ti non deixe de ter, en plan, é como un consello dormitorio limítrofe dese sitio. E, bueno, claro, se xa non tens ninguna urbe a que dicir, si son de cerca de onde, xa é como en plan, sí, bueno, por aí. Bueno, sí, por aí, vale. Como en plan, é un pouco raro, pero bueno, whatever. A que ven todo isto, sin máis? Un speech que xa está. No, pero sí, a ver, estou de acordo, pero sobre todo eso, xente que do Estado español, por dicilo de alguna maneira, pois que eso, que che pregunta, eu cando estudei en Salamanca moitos tempos, que experiencia, bueno, flashbacks de Vietnam, en fin. E claro, a xente que coñecía de por aí, pois, é como que me dicía, porque moita xente sí que se pensa que o Bierzo está en Galicia. Eu dicíalle, cero mentiras ditas, sí. Tes así algunha anécdota costumista que axude a comprender a biercidade? Personaxes pintorescos, lendas urbanas, sitios icónicos e así? Mira, vouche contar dúas que son as miñas favoritas. Bueno, por unha parte, hai un vídeo que se fixo así medio viral nos 2000 nese telexornal España Directo, que era un neno dicindo, o sea, que hubo como un incendio, como lume na súa casa ou por riba da súa causa ou non sei que, e empezou, pues ya estaba cagando y me limpié el culo y fui a la ventana y vi un incendio allí arriba en el techo y le dije yo a Esther, venga, que viene el fuego. O sea, dice así, ¿no? Todo el mundo como comentando así nos comentarios, bueno, pues este vídeo se iría no APM, de esas cosas que existían. Sí, bueno, creo que sigue existindo, pero bueno. Todo o mundo, non sei se che soa ou se sí, obviamente, pero é do Bierzo ese neno, onde era? Ese neno é do Bierzo, en plan, Concello de Carracedo, non vou especificar aquí unha intimidade, pero sí, eu teño visto, en plan, claro que agora xa non é un neno, obviamente, creo que máis maior que a min. E dicimos, unha lenda, un crack, simplemente un referente cultural. E claro, e a xente nos comentarios así de YouTube tal poñendo, ai, que graciosos los gallegos, non sei que, e yo en plan, ya. Cero mentiras, super graciosos, vamos. Que acentazo gallego tiene. A verdad que si tiña moito acento gallego. Claro, pero é o acento, o sea, eu en galego non sei que acento teño, é unha cousa así un pouco extraña, unha especie de
collage extraño. Pero eu cando falo castelán teño moitísimo acento. E a xente, claro, díceme, eres gallega? Eu, sí, por... Ai, Dios, demasiada diversidade gallega. Too much Bercian for you. I'm sorry, I am too Bercian for you to understand. E a segunda... E a outra anécdota que me gustaría contar, non sei se ten algo que ver con isto, pero eu quero contala, porque na biblioteca pública de Ponferrada, a biblioteca municipal, pois deulles por poñer como uns cartéis de vinilo, pois eso, con figuras coñecidas do Bierzo, en plan que si Luis del Olmo, non sei que, ese tipo de xente. Hai un E de señor repente, moi... tiñan eso todo... Había un señor moi famoso do Bierzo, non? Bueno, supoño que sea ese Luis del Olmo. Un locutor de radio, sí. Sí, ese. Bierciano, sí. Bueno, pero eso, tiñan como a varios... hai este escritor que se chama como Instituto onde estudei a Gili Carrasco, cousas así, bueno, tiñan todo homes. E debeu haber alguén que se lle encendeu a bombilla no concello, no ayuntamiento, e dixo, ¿y si ponemos una chica o algo? Así, una mujer desas? E a xente dixo, vale. Entón puxeron a Monxa Xeria, é como que se pensa que é así da zona do Bierzo, pero non está claro. O sea, bueno, unha monxa que é como un dos primeiros testemunhos de peregrinación á Terra Santa, que viviu creo que no século IV despois de Cristo, bueno, unha cosa así, no paleocristianismo ese, e deixou documentada, pois eso, que viviu como nunha organización monástica así de mulleres e tal. E Valerio do Bierzo, xa no século IX ou VIII, creo, foi un escritor que estaba no Mosteiro de Montes, en El Bierzo, e documentou como a vida da Exeria, esta da monxa. Bueno, pois dixeron, pois la ponemos aí, no? Sí, vale. E puxeron unha foto, o sea, unha imaxe que é unha pintura que retrata a Safo de Lesbos, en plan, que non é a Monxa Exeria, e pon Egeria non sei quanto, e tía ves, sabes, o retrato de Safo. Eu digo, simplemente unha victoria para el usuario Helen Superstar e para todas as lesbianas del Bierzo. Nada, quería contalo. Claro, dirían, non temos fotos deste señor, sí, poñemos isto que total ninguén vai preguntar quen é. Sí, unha monxa berciana. Que importante, ves, no Bierzo estamos cheos de figuras pictóricas, sí, vamos, que interesante todo el Bierzo. Claro, eu cando cheguei sacándome fotos, dicindo viva el Bierzo, viva el lesbianismo, viva el lesbianismo berciano, eso está. Ya, que fermoso, sí. Bueno, non tes ningunha cousa máis así que contar? Bueno, sitios icónicos e así, bueno, é que non acabamos hoxe, se empezamos con sitios icónicos. Xa, non, a verdade que é usada para outro podcast destes. Para outro solo, 2 horas aí de podcast, sí, isto tal, non sei que, isto tal, non sei que, en Caracedelo temos isto, sí, a praza tal. Claro. Bueno, unha cousa que non contara é que eu no colexio de monxas fun como, 3 meses a unha extraescolar que era bailes regionais, que basicamente bailábamos muñeiras desas, e fun a un pueblo perdido de la mano de Dios en Zamora a bailar a muñeira de Chantada. Entón, como que nos presentaron en plan, aquí vienen unos niños que son gallegos y nos van a bailar una muñeira. Eu en plan, pues sí. Bueno, pues podemos ir acabando así, que bueno, despois terei que andar así a cortar e editar e así para que parecamos elocuentes e tal. Agora vamos a facer o post Río Mío, o show así, como se di, exclusivo de Patreon dese, onde falamos así mal de xentes, así, porque xente tan mal. Entramos en materia. Dios mío. Bon, así, moitas gracias así por vir, así, non drogarse, así, por chao.